Limpiña, a praia máis bonitiña. Son unha praia moi bonitiña. Son bonita porque sempre estou moi limpa. Ai, que risa, que cóxegas. Perdóame, pero é que me dá moita risa cando as ondas me tocan as beiras. As ondas sempre son así, nunca paran. Non o poden evitar, o vento móveas e elas van e veñen divertidas e un pouco travesas. Traen inmens curmas, entre elas mar e cunchas. En realidade, nunca sabes que che van traer as ondas. Inverno fai un poquinho de frío, estou máis soa, aínda que sempre hai persoas que pasean en un libro ou miran cando o sol se esconde e se emocionan tanto que se dan un bico tan bonito como o ceo azul que están mirando. En verán, entón hai moita máis xente, pero que moita máis. Estou chea de nenas e nenos e de persoas maiores que me visitan e pásano moi ben coa area, co sol e o mar. Tamén estou chea de parasóis de cores divertidas que a mí me dan alegría con tanto colorido. Pero non os fiades que sempre estou contenta. Ai, pois non, é verdade, es que ás veces teñome que poner tan triste que nin as ondas me poden divertir. Ponme moi triste cando vexo que algunhas persoas xogan a pelota e outros xogos e non respetan as demais persoas que queren estar tranquiliñas e descansar na area. E os máis porcallóns ata tiran cabichas de cigarro e outras cousas entre os meus grans de area. Tamén me pon triste e dame pena cando algunhas persoas deixan soltos aos seus cadelos e non se preocupan de evitar que salten e brinquen, pois ladren e molesten. Pero sobre todo non me gusta esas persoas ingratas que pasan tan requete ben na praia e despois de comer ou beber calquera cousa tiran o seu lixo nas areas e entón póñenme seria e véxome moi fea, requete fea. Non sei por que o fan así, pois as praias limpiñas temos papeleiras para que boten todas esas cousas e algunhas tamén dispoñen de contenedores de recollida selectiva. Se non os tiveramos, sempre os poderemos atopar nas rúas da localidade máis cercana. Recordade que no contenedor amarelo debes depositar os envases de plástico, as latas e os libros. No azul, o papel e o cartón. No iglú verde, as botellas, tazas e frascos de libro. E o xenérico, o resto. Pero ademais, sabedes que pasa? Que como as ondas sempre andan un pouco revolvidas, non se dan conta e levanse para dentro do mar latas, plásticos, botes de cristal ou calquera cousa que queda abandonada na praia. E o mar, que ten tanta beleza, pode suceder que un día pareza un vertedoiro de lixo. Eu chámame Limpiña e son unha das praias máis bonitiñas da Costa da Morte, no noroeste da Galicia. Eu son feliz cando estou chea de persoas ben educadas. Se me visitades e me coidades, eu regalareivos cada día aire fresquiño, ondas divertidas, cheas de espuma, bucinas e cosegas.